moita farra, queremos rock and roll. Estamos aquí no Armadiña Rock, vamos falar cos de Lacazans, bueno, con tres deles, co Figui, máis co Benja e co Frank, que están a piques de sair agora ao escenario a abrir esta edición do Armadiña, e van vir presentar o seu disco, sacaron este ano, o Homeground. Este xa é, como o seu propio nome indica, Homeground, que é colleita da casa, que xa temas nosos, na súa maioría hai dúas versións, pero despois son todo prácticamente temas nosos e que funcionan en directo mellor que as propias versións. Son contentos, non? Coa acollida da xente, ben? Estamos contentísimos, levamos un verán super potente, xa o ano pasado tamén a nivel salas e así, tuvemos moito concerto e, bueno, que máis se pode pedir, non? De feito están os seus Tractor Troy, están os de Maz Martín Trío, tamén, bueno, non están aquí hoxe, está vendo como unha especie de resurdimento, non sei, pero unha brochera aí de grupos que fan estilos igual non semellantes ao vosso, pero si un rock máis clásico, cantado en inglés, incluso, que antes non se miraba moito en festivais, e agora está salindo, non? Bueno, son estilos que sempre estuveron aí, nunca pasan de moda. Hai outros tipos de música que sí que pasan de moda, un ano gustan máis ou menos, pero este sempre está aí. Sempre vai metendo a cabeciña, ahora despunta un pouco, sempre está máis abaixo, pero resisten. I'm in for my niece. My barn is on fire, he needs to eat and ice cream. How can you think you're the man who can count his days? Come here and take me by the hand, you get at me. Possess me. Possess me, yeah.
Baby, I need a man inside. I am the queen of the dirt, no one can deny. You know you desire me, you cannot avoid it. You know you are mine. I am in your dreams, but I am your world like this. Possess me, yeah, yeah. Possess me. Possess me, yeah, yeah. Possess me, yeah. Possess me, yeah. Possess me, yeah. Oh, Menama, Papa's come to me, I play my game. My hands on my lips are ready to touch your body's all day. Surrender to the queen of the dirt, my loyal survive. I promise to be gentle with my tongue now again. Possess me, yeah, yeah. Possess me. Possess me, yeah, yeah. Possess me, yeah. Possess me, yeah. Seguimos en Gombarro, seguimos na Armadiña. Estamos aquí con Julián Hernández de Sinestro Total, que están a piques de sair tamén. Collémolos a todos cun pé no escenario case. Nada, para nos un placer aparte entrevistar a Sinestro, que a primeira vez que está aquí en Gaceta Música. Contanos, Julián, que traedes hoxe aquí? O espectáculo de Sinestro que queres facer aquí? Baseas en... Pode ser probablemente o mellor espectáculo do mundo. Iso, obviamente. É un concerto de rock, de presencia física absolutamente abrallante, e tamén un discurso intelectual de alto nivel, e probablemente un antes e un despois da cultura occidental, da cultura galega, da cultura, en fin, global. Será como un pouco como o nome dese disco que tiñades hai 2 ou 3 discos, o científico popular e democrático, algo así. Sí, eso era de Erga, sí, que era que por un ensino popular democrático e científico é aceitado a nosa realidade. Así vai ser o concerto logo. Sí, claro, sempre. Eso é o lema fundamental, o pilar base da historia de Sinistro. Sinestro é un grupo con moitísimos discos, trayectoria, de moitos anos xa. Tivestes aí un par de anos un disco grabado vivo na Iguana, e agora Seica contábanos aquí fora de cámara que estades preparando xa tamén un traballo novo, incluso en vinilo, xo? Sí, en vinilo. Está un pouco a historia dos temas grabados e postos na rede. É un vinilo de 10 pulgadas que non teñamos ningún. A historia é con unha portada doble e tal, é facer un obxecto así como molón, pero está en marcha. Estás apostando pola rede, non? Hai moitísimos grupos que en vez de sacar discos van sacando temas de un en un ou videoclips na rede, e funciona, faino todo o mundo, e parece que o futuro vai por aí un pouco, non? Non o sei, pero un pouco a historia
a historia pop dos 60, un pouco o que facían os Beatles era ir sacando singles ao longo do ano, ao rematar o ano, pois xuntaban todos os singles, metían un par de temas novos e xa tiñan o LP. Entón, o LP conceptual, pois non o descartamos, pero está un pouco xa, pois tampouco é tan práctico, pasar 2-3 anos facendo todo, traballando nun proxecto para despois sacalo, pois mellor ir sacando as cancións na medida que as gravemos, non sei. Esa para rematar, porque van subir o escenario. Siniestro comezou como un grupo punk, foi un grupo que casi chegou ao heavy, casi o rock moi duro, foi para, tocou o power pop, tocou o blues. Que ides facer? O hip hop? Ides a vos a trabalhar alguna vez co rap? Que vos queda? Ou ides a morrer como bluseiros? Tiñamos unha historia pendente que era o country, e fixemos un disco que era o country and western, pero que non sai. Non nos saiu o country, tampouco, sempre é un pouco ensaio-error. Non, entón, o erro é un pouco a base da evolución. É o que pasa é que nos roubamos por todas partes. Pode ser que sexamos máis antes fans que músicos, non? Surgir, ¿dónde va a estallar el llanto civil, el llanto militar? ¿Dónde me vas a esperar cuando peine en la ciudad? Tengo ya un brazo armado y estoy cargando con muchos los llamados, pocos elegidos para ser héroes del proletariado, para ser héroes del proletariado. No sé quién está detrás de mí, pero sí quién está a mi lado. Los desertores del arado no nos van a sobrevivir. No lo intentan, lo cortés, todos son culpables, nadie es inocente. Hoy nos reunimos en el Berbés. Nacha no mata a la serpiente, Nacha no mata a la serpiente. Y volveremos a ser lo que fuimos ayer, fuimos un grupo bien. Y volveremos a ser lo que fuimos ayer. Que caí, ya sabes mi paradero, aunque no sea minero, borracho y dinamitero. El primero es el día de octubre señalado, tú en tu cartel y yo en la mía. Seguimos organizados, seguimos organizados. Y volveremos a
Boas noites, amigos, amigas, benvidos unha noite máis aquí a Bricomanía. Os imos aprender como facer un grabado de madeira, un grabado tan bonito como este. Un placer estar en Combarro, de verdade. Consuman na barra e non ali, que valen €1, pero bueno, para que un festival sea gratis hai que ser alcohólicos. De todo el nivel. Hay otra madera más grande donde sale Samu todavía completo. Los ojos de Diego que está muy bien reflejado. Paso a suelas nudos, andan revoltosas. Las suelas nuevas sudan sangre, limpian las controlan, sudan sangre. Las suelas nuevas sudan sangre, limpian las controlan. Sudan sangre. Esa primeira vez que vides a Combarro, non? A veces volver despois disto ou como? Esperamos volver, cuidado ca madeira que é pouco, anda toda queimando, gastando en mariconadas co esto, que claro, é broma. Habemos de volver con estos regalos como estes, e logo. Viva Combarro. Presentamos a Torres, tío. Presentamos a Torres. Torres. Eu non teño camisa. Es el novato, es el novato. ¿Por qué no me da camisa también? ¿Por qué no me da descanso para comprar una camisa? Cantante de John Happy Driver, ese grupo de punk de Steyr. Que non de muros, que non de muros. De muros, Steyr. Terbutelina invirtiendo en rock and roll. Fichamos primeiro o batería, que é Bryce, era a batería de John Happy Driver, e despois fichamos o Torres, tío, fundímonos na miseria. Brian Krause, pode dicir que isto é unha selección do prioriño de cada casa. Si vos queremos, joder. Si no me quieres ver, no mires. Si no me quieres mirar, no descartes. Si no me quieres amar, no me llames. Yo solo sé que si seguimos así, eu vou tolerar. Eu só sei que se seguimos así, va con barro. Pero non che dixen que non sai
Seguimos en Conbarro aquí no Armadiña Rock. Estamos aquí co Robert de Tractor Troy, que veñen de dar o seu concerto pechando o primeiro día. Concertazo, por certo non coñecíamos o grupo. Que tal arriba prestou? Pois abaixo prestou moito, arriba que? Arriba moi ben, moi ben. Notamos moita presión de sonido e do público. A verdade que encantados. Para ser un venres, sendo aínda que fose gratuito, a verdade é que había mogollón de xente. Pois sí, sorprendernos. Non nos esperábamos que houbera tanta xente, nin que aguantaran hasta as 4 da mañá. Hasta as 4 da mañá aguantaron, así que moi ben, moi contentos. O nome sae por unha serie de circunstancias. Primeiro porque un compañeiro noso, un guitarrista que eso non pudo vir, hoxe fomos un menos, pois caeu dun tractor nunhas circunstancias que non podemos contar, ás 9 da mañán, podedes imaginar a historia. Ven por aí e tamén ven por un xogador de baloncesto que chegou a xogar no Gestivérica de Vigo, que se chamaba Tractor Try, que xogou no NBA, un xogador de 130 kilos, non sei, unha pasada. Fixemos unha mezcla aí como accidente, Tractor Try, derivou un Tractor Troy. E tamén miramos, por certo, que viña nun artigo no Vigo Subterráneo, penso, nun webcine, que nacedes de Ferbellas Berzas, puñan un pouco das cinzas aí sae Tractor Troy, non? Contanos como é. Ferbellas Berzas fomos Gonzalo e máis eu, que comezamos, logo separámonos, bueno, eu sigo con Ferbellas Berzas, eu sigo con outros proxectos, entrou no seu gusanillo de volver a traballar xuntos e formamos Tractor Troy. De que vai un pouco ese Perro Mandril, ese primeiro disco sacado no 2014? Perro Mandril son unha chea de historias tanto nosas como inventadas, pero que saen das nosas entrañas, saen do rock and roll, da ultratumba, que é o que nos gusta. O sea, é rock puro, o sea, podedes escoitarnos, encántanos o volumen, encántanos os amplificadores vintage, encántanos todo. Vai haber algo novo, non? Está o disco hai 2 anos, estades con algo novo? Vai tocando. Xa toca. Agora quédanos unha data máis, que é o Festival Rock in Vila, o 2 de setembro. Vamos a parar 2 ou 3 semanas para Iñaki, o compañeiro do grupo. Vamos a parar 2 ou 3 semanas para desconectarnos un dos outros, porque levamos moitas horas traballando xuntos. Fálanos, Iñaki. Non, eu son un home de poucas palabras. Eu teño moito cariño para Roberto. Sempre, despois dos concertos, doulle besos. Sí, sempre. Para que quede tranquilo. Sí. O concerto foi ben, que se dan bicos. Sí, sempre. Foi ben. Sempre dámonos bicos, aunque fora mal. Botamos de menos unha pata e íbamos un poquinho coxos. Sí, xa nos comentou que faltaba un guitarrista. Pero moi ben. Pento vou de outro bico. Vale, xa podes seguir falando. Los italianos la bailan y vosotros la tenéis que bailar. Un día te fuiste a la calle, no llevabas pistola, no tenías mandingo dentro de la bolsa. Un día te fuiste a la calle con mirada de cobra, martillo en la mano, cuchillo en la boca. Problemas, problemas, problemas. Me llaman, no estoy en problemas. Un día te fuiste con barro, te subiste una roca. Eso no era con barro, montañas de farlopa. Un día saliste de fiesta, tú bailabas muy loca. Si se ríe la gente se equivoca. Problemas, problemas, problemas. Me llaman.
calle me encontré con mi padre y cantando me dijo: yo no soy tu padre, tú eres un ser peligroso, me clavaste cuchillos, tienes muchos problemas, hasta en los bolsillos. Esto ni problema.
noite traio parte que non enteiro. Contolle esa predición marítima, primeiro mar de fondo do noroeste, con ondas de 5 a 7 metros, vento do nordés, forza 7 a 7 medio. Alerta laranja no litoral, refachos que ata 100 km por hora poden acadar. Cota de neve por debaixo dos 1000 metros, para que Feijóo non teña que ir moi longe a esnifar. Ceos nubosos desde primeira hora da mañá, con precipitacións intensas. Teñan paciencia porque por uns días seguiremos baixo a influenza dunha borrasca tropical. Temperaturas moderadas, se collen o coche teñan cuidado nas estradas. Esta información meteorolóxica foi patrocinada por Unión Fenosa. Boa noite, deixo a Galiza en algún sitio máis. É a noticia que abre os telexornais. Todos xuntos! Chove Galiza en algún sitio máis. Toda a masa polas redes sociais. Galiza aceite, poder popular. É o que din todas as cancións de ska. Eta é moi mala, porque che disparan sen mirar a cara. Eu son máis dos corpos policiais que torturan e asasinan lentamente con métodos legais. Veña unha máis, que imos a marchar. Eta é moi mala. Por que? Porque te disparan sen mirar a cara. Eu son máis dos corpos policiais que torturan e asasinan lentamente con métodos legais. Presidente, a ti tamén che vai tocar escoitar ahora. Prepárate aí, prepárate aí. Estás listos para axudarnos a cantar esta peña? O caso ven sendo, home, nós estamos dispostos a tocar hasta onde nos chan, hasta si nos din os banda vas a ir a Italia, vamos a Italia, sí, non temos. Ahora estamos coa gira europea, Villa García, con Barro, eso, fomos até a... Estuvemos onte tocando en Serra de Outes, eso, por aquí por Europa solamente. Pensando en largarme de aquí. A hipoteca xa me afogou. Pois é rock and roll en gallego, basicamente. E bueno, o tema das versións guai, estuvo ben para arrancar e todo eso, pero a idea é acabar pues, completando un repertorio de temas propios, deixar as versións un poquinho xa de lado e facer nosa música que, ainda que fajamos mal, pois tamén a facemos, Tírame dun collón. Rajoy, tírame dun collón. Rajoy, tírame dun collón. Nos viramos vos no Antros Pinos, aí xa a mellor pois 3 anos tranquilamente, e daquela o grosso do concerto eran versións levadas ao galego de temas galegos e temas de fora. Ahora non, entón xa moito máis repertorio propio. A ver, agora sacamos o disco en marzo, saleu, e son 8 temas propios, e un par de versioncillas e un villancico. E a idea é a ver se cara a final de ano ou principios do ano que ven sacamos outro, pois máis ou menos do mesmo corte, 6, 7, 8 temas propios, e así xa ir completando un repertorio guai con nosa música, prescindir un poquinho das versións ou tocar as máis míticas, pero a idea é acabar tocando a música nosa. Poidaste, non nos roubarán nunca, nunca, pero non nos roubarán o rock and roll. E como responde o público ese cambio? Porque, decir, lembro, miramos un par de veces, e a verdade, claro, que presta mogollón, non? O rollo de facer versións e traer o galego, claro, tes a vantaxe de que a xente sabe o que estás tocando, entrache moito mellor no concerto. Agora, o feito de dar ese cambio material voso, notades que a xente empata menos con vos ou siga vendo bo feeling? Bueno, nos o que nos fixeron, gracias ás versións, entramos nun público, ese público polo general é fiel a nós, porque realmente, sí, son versións, pero as letras son nosas.
que quere decir eso, que, bueno, ao final, cando vas a facer a túa propia música, as letras van seguir sendo túas, e un pouco é a chispa a noite fechada, as letras e tal. Realmente non notamos demasiado cambio, penso que sigue a xente a tope con nós desde que empezamos, e os seguidores aférrimos son intachables, o sea, non nin que lle botemos versión, nin que botemos temas propios, eles queren noite fechada. Hai un refrán moi bello que di que o que canta o seu mal espanta. Vamos a cantar todos, a ver si se nos vai e espantamos este mal que temos neste país. O encargado de merchandising. Podo dicir que tamén se collen novos adeptos, que moita xente ven pedindo o disco para escoitalo e eu encantado de vendelo. Que ben. Rajoy, tírame dun collón. Máis fuerte. Estamos en Combarro, Armadilha Rock, segundo día. Estamos aquí con Agorafobia, que veñen de acabar a súa proba de son. E veñémonos aquí á sombra dos hórneos, como decimos no ío, dos hórreos, para facerles un par de preguntiñas antes de que, bueno, de que suban despois a tocar. Nada, primeira é obrigada. Fostes unha das primeiras entrevistas que fixemos en Gaceta Música TV, hai mogollón de anos no Castelo, que era a Agorafobia de 4 ou 5 anos agora, foi hai 3 ou 4 anos, non? A evolución como grupo é unha pasada, non? Como vides... Como dis levando todo ese proceso de ser un grupo que nace? Nos coñecemos vos ali, non sabíamos quen era Agorafobia, era eso, un grupo super coñecido. Como se... Non coñecidas, pero bueno, sí, imos facendo o noso quiño, aí pouco a pouco, e a verdade é que, bueno, que xa se agradece que veñan aos teus concertos cantando as túas cancións e que ver sempre a mesma xente, entonces eso sí que o notamos, non? Pouco a pouco. E, bueno, tamén, pois, que te acollan en máis festivales, estar, bueno, nos levamos todo o verán traballando e iso agradece, a verdade. E si, o Castelo sí que foi un dos primeiros festivais así con nome no que estivemos, tamén no Porta América, se mesmo. E sí, e ali xurxeu o amor, verdade, entre nós. Un grupo que está sacando mogollón de EPs tamén, o último Ready to Play, non me parece, pero se non nos equivocamos ainda non hai ningún disco longo, porque non en formato físico, non vai haber, non vai haber. Pois sí que vai haber, e de feito estamos en ello, estamos preparando e esperamos que a final deste ano ou a principios do que ven saia un largo de Agorafobia. Temos aí temas novos moi potentes no forniño.
fixemos a gira GPS, xirando por salas, entonces aí sí que nos abreu moito as portas pois ás cidades, pois a Madrid e bueno, tamén estuvemos na Monkey Week, a ferias, e da Monkey Week demos o salto pois a Feria Internacional South by Southwest en Austin. Entonces ese foi o noso paso a cruzar o charco e a experiencia pois que dicir. E logo en outubro, novembro faremos xira por España, xiraremos tamén polas illas e bueno, a verdade é que temos prácticamente todos os fins de semana cubertos e visitaremos Madrid, Barcelona, Zamora, un montón de cidades. O sea que vai a ver, quen queira ver Agorafobia vai ter ocasión de mirar. Temos moitas ganas de... Sí. Bueno, decimos que estamos con Agorafobia, pero hoxe falta unha das Agorafobia, falta Lucía, que está en Liverpool, penso, non? Se pasaron ben a chuleta, está Paula no seu sitio, está ali na esquina, agachada. A pregunta obligada cando ven alguén a sustituir a alguén no grupo, Paula, trátante ben as Agorafobia ou non? Sí, todo catering que pido, todo. Non che fan cargar cos bultos, ni esas cosas. Nada, xa me levan todo. Pois, máis nada, ides quedar con un temiño vivo delas aquí no Armadilha Doc de Conbarro. Seguimos na xornada do sábado. B-I-T-C-H in disguise. B-I-T-C-H B-I-T-C-H in disguise. B-I-T-C-H B-I-T-C-H in disguise. B-I-T-C-H Ay, macaca, no te vayas, no te vayas, no te vayas. ¿Dónde vas a estar mellor? Que a carón dun seductor. Aquí estás a salvo de odiseas e outros cantos de serea. Seguimos en Conbarro, estamos aquí con dos integrantes de Banda Krevinsky, co Sergio e máis co Pablo, se non me engano cos nomes. Para que non os coñezan, Banda Krevinsky, un grupo que fai música popular dun país inexistente, unha definición que hai por aí pola rede. Bueno, estiveron aquí hoxe presentando algún dos temas do disco novo que ainda non está, do Circus Afe. Que para cando estará, Sergio? Podes decir ou non? Sí, metémonos no estudio, así que rematemos un par de boliños que temos, metémonos no estudio. Este ano fixemos algo que non era moi común na banda, que era probar os temas en directo antes de gravalos. E bueno, creo que vai coller unha forza que xa nas composicións de discos anteriores estaba en Banda Krevinsky. Creo que este ano imos engadir esa forza dos directos, esta forza que acabamos de recibir aquí en Conbarro, e vai ser, bueno, espectacular polo menos. E funcionaron ben, Pablo, que opinas? Funcionaron os temas do disco novo e tal,
probandos non só aquí, en máis sitios vedes que van indo, non? Sí, vamos vendo de que hai resposta, de que van funcionando cosas como estribillos, que antes era moi difícil, antes era todo en ruso, e era difícil, pero bueno, hai grandes aportes de Sergio aí, eso está guai. Claro. Sí, porque o Sergio Tirón estabas de comezo, tocache en Anfibia, tocache na Matumba, pero en Banda Klevinsky levas un aniño agora ou algo máis, non? Sí, algo máis. Fixeronme oficial cabaleiro hai uns meses, pero sí, un pouco para, bueno, para darlle empaque un pouco tamén a saída do terceiro disco deste Circus Afe. Bueno, aí dando todo o que sei facer e o que sabemos facer todos aí arriba. Pois, bueno, máis nada, que xa está comezando o SES aí detrás. E nada, que des cun temiña de Banda Klevinsky ao vivo e atentos á saída do novo traballo de Circus Afe, pois nada, nuns meses. Macaca, teño 3 vacas, unha rubia, outra libia e a caldela. Macaca, teño patacas e un somier para pechar a propiedad. Nunca te abrazo. Lorena Martín na batería. A miña extrema esquerda, con calzón negro, 2 metros de altura e 15 toneladas de sapil, Fernando Fraga. E a miña menos esquerda, porque a dereita non me gusta nin para presentar, o único tipo que é capaz de facer que non me son en Santa Comba os vellos bailen máis cocheno destrozado que la ventanita del amor, Tito Calviño a guitarra. Seguimos en Conbarro, seguimos na Armandiña Rock, estamos aquí coa SES, que vai ser unha das que suban ao escenario hoxe nesta segunda jornada. Estivemos con ela a principio de verán, nos Rapasóns, ali polas terras de Montes, por Sabucedo. Bueno, contanos, SES, como foi o verán? Isto foi xuño, estamos acabando agosto, prestouche o verán ou non? Sí, prestou un mogollón, sí, moi ben. Pues, un montón de concertos, para min sempre tocar en calquera sitio gústame. Vou. Escoitar música galega, como eu entendo, que é unir exclusivamente en galego, na nosa lingua. E un deses grupos é Biribiloque, e para eles hoxe, moitas gracias, para eles hoxe,
esta canción, tíos, que ven a dicer o que decía a miña abuela Venera, eu tamén son de Dios, joder, eu hai días que me levanto, non me apetece un carallo protestar, e o único que quero e que preciso é algo que me anime. Realmente, que mudou de hai, non sei, eu creo que en relación aos anos 60 españois e 70 estamos moi atrás. Españois, Sí, ti pensas, sí, sí, eu estou completamente convencida. O sea, que nos dera un panorama español que tivésemos a unha Cecilia, por exemplo, a unha Maritrini, por exemplo, a compositoras. Igual que había compositoras no plano universal, pois María de Sosa, pois Violeta Parra, pois Amparo Ochoa, pois... Claro. Enténdesme? E con poemas como mujer, si te han crecido las ideas, de te iban a decir cosas muy feas, que no eres buena, que si tal cosa, que cuando cantas, que cuando callas te ves mucho más hermosa. No, esto... Unha mente que fomente as ansias de revolución. Non quero armisticios para me esconder, non quero límites para exceder. E esta meditación trascendental, sabe os dunha sociedade terminal, só que valgo que me alivie un antídoto legal. En todo o mundo pues, hai hipocresía e ninguén vai dicir aos medios certas cousas. De feito, 4 persoas que decimos nos medios a verdade ao final nos dan pa o pelo, non? E sí que o vexo no sentido en que hai moitos tíos que din o mesmo que digo eu e non chama atención, non? Eu falino moitas veces, por exemplo, con Leo e Reme Cápona, que seguramente moitos ouvintes o coñecen, vamos, a maioría ou máis que a min. Leo está farto de decirme, tía, polo mesmo que dixo eu, o sea, eu caio, a ver se me entendes, non? Isto non é un vitimismo, que a mí non me importa nin caer ben nin mal, a mí me importa caerlle ben aos meus amigos, non? Pero moitas veces eu non podo decir, non me podo expresar ca mesma vehemencia, ca mesma firmeza ou ca mesma sinceridade que se pode expresar un home sin sufrir as represalias. Algo que me sabe esta desesperación, unha mente que fomente as ansias de revolución. Non quero armisticios para me esconder, non quero límites nin para exceder. Esta meditación mental, sabes, nunha sociedade terminal, só que valo que me alivie un antídoto legal. Es un discurso es vehemente cando faz. E iso que non digo eu, que a xente non capta. Por que é así, non? Pues así. Bueno, é así por unha cuestión tamén, quero dicir, hai unha parte de empoderamento que única exclusivamente isto cuestión nós, aquí non podes facer nada para que o empodere, o sea, evidentemente o feminismo é cuestión de todos e eu teño moitas colegas feministas e moitos colegos feministas, non? E coñezo moitos homes e mulleres machistas tamén, non? Pero a realidade, tío, é que quen ten poder de decisión para decir, bueno, pois vou renunciar a ser unha muller aceptada socialmente pola maioría, esa decisión é miña. E a decisión de empoderamento e de decir, prefiro ser libre, como digo moitas veces nos concertos, prefiro vivir sen perdón social, a vivir sin liberdade. Esas son eu. E esas son moitas mulleres que o teñen que facer. E hai moitas mulleres, pois que aínda non dan ese paso. ¡Ansias de revolución! Como se debe volta iso? Porque claro, ao final a conclusión que chegamos é que dos 70 que empezamos falando, non? Agora, xa vamos para atrás, pero como os cangarexos, e como damos volta? É moi complicado, porque eu coñezo, o sea, igual que che digo que coñezo moitos homes feministas e moitas mulleres feministas que están criando as súas nenas moi ben, xa tamén hoxe hai homes que non había o mellor hai 20 anos, tamén é certo, non? Pero competir cos medios, tío, eu son moi pesimista, non? Nese sentido, non creo
creo que sexa pesimista, creo que son realista, tío. Competir cos medios é moi complicado. Estamos asistindo, outro exemplo. Nos víamos isto, pois, eu ainda son da xeración de Oliver e Benji, vale, si é certo que as que animaban eran as novias de Oliver e Benji, tamén é certo, e os que xogaban eran Oliver e Benji, eso é certo, non? Porque eu sempre digo aos colegas, tío, ti cando veías Son Goku, quen quería ser? Son Goku, pois eu tamén, tío, Bulma non quería ser, entendes? Vale, pero aínda así, hoxe, tío, eu descúbrome, eu tuve unha irmán con 17 anos, miña irmán ten agora mesmo 17 anos, non? Eu levolle 17 anos. E eu acórdome de mirar os contidos que vía Uxía hai 7 anos e había unhas novelas hispanoamericanas protagonizadas por nenas de 12 anos. Unha carga sexual, tío, maquilladas, isto tonteando cos seus profesores. Un rollo que hai 20 anos non existía. É dicer, nos víamos, pois eu que sei, non sei, pois eso, Oliver e Benji, Son Goku, o Xabarín Club, vale que no Xabarín Club salían os herdeiros, os diplomáticos, os resentidos, os churrasco, sardiñas e pelos no peito, vale, sí. Pero, aínda con todo e con iso, era menos malo. Non vou dicir que era bo, vou dicir que era moito menos malo. Retrocedemos. E agora como faz fronte a iso? Porque, fíjate, tú penso, a mí moitas veces dime, faz moito ben. E eu digo, tío, a mí me encantaría ter ese mérito non por telo, sino por lo que ti dixeras fose, o que ti dixe certo, pero non o é, porque mira, eu vexo moitas veces, a mí sígueme moito as rapaciñas, mogollón, entón eu vexo que poñen nos digo, e eu vexo que a mesma rapaciña que lle gusto moito eu, ten outros contidos, que diste, hai un cambio de forma de pensar a ese nivel, non creo. Creo que é un rollo moi superficial na maioría, despois haberá un 0,5% en que cales, pero moi pouco. Pois, bueno, nos queremos ser positivos. A nos sí que nos fai ben SES, e aquí vos deixamos cun temiña ao vivo dela aquí no Armadilla Rock, en Conbarro. E dime conta dunha cousa, tías, e é que existe algo moito máis garboso aínda, moito máis garboso, que unha guajira guantanamera, que unha labreja bergantiñana. Se soberana morare, como se bebe lo viño. Se soberana morare, como se bebe lo viño. Non había de quedar fillo del hijo de fillo. No me di, bergantiñana, la breja bergantiñana. Que non me quere pra nora, anda dicindo súa nai que non me quere pra nora, e non sei quen lle dixo a ela que eu a quería pra sola. La breja bergantiñana, bergantiñana. Teño un amor na Coruña
ese eucalipto, ese celulosa, ese militares, esta illa enosa, illa de tambor, flor de combarro, siempre me picas, ¡mua! Nunca te abrazo. ¡Medro Mar! ¡Medro Marilla! ¡Medro Now! ¡Medro Rock and Roll! Muchísimas gracias. La podre coveira da canalla, la aldea que trabaja disposta para loitar. ¡Viva Galicia sempre! Galegas, dentro Ortega no miño, apoyado fouciño, fagamos rebrinar, que esa vila podre, coufeira da caraña, con barro que traballa, disposto pra loitar. As verlas comigo, as verlas de boa fe, como di familia, como di! Ser esclavos y más galegos que corras y arregos de la montaña o mar. De ser esclavos y más galegas que corras y arregos de la montaña o mar. Estamos aquí co Gus e máis co Jasper de Nao, que están, bueno, van tocar bandas óptimas, van eles, para fechar este Armadiña Rock. Estamos acabando o verán, Gus. Sí. Estamos, bueno, ainda queda, pero estamos xa con moito verán feito. Como foi para Nao este verán? Pois para nós igual un verán distinto, como sempre atropelado, como todo, non? Viñamos dun disco feito así tamén cunha dinámica rápida e enérxica, como sempre. Igual a parte máis forte do verán se concentrou na segunda mitade, de feito ainda nos quedan bolos moi guapos, quizás este era un dos sinalados do verán, así estamos con gañas e tal, e ben, como sempre, tío, con moita forza, con cada vez máis gañas de ver a xente e de vir a facer o que levamos preparado durante o tempo, claro. No concerto de Ose Jasper tedes aí o disco doble este, o Soñar e Crear. Vai haber moitos temas, bueno, vai haber temas de sempre, pero está baseado no traballo novo ou non? Non, hoxe vimos a facer un directo, sabes, de temas rápidos, temas que enganchan a xente, que funcionan. Hai temas do novo disco, claro que hai, pero a verdade é que non, vimos a facer un concerto para que a xente cante e disfrute. Nós pensamos que esta Armadiña era o festival deste verán, sin menospreciar ningún dos outros, era o que máis ganas de tiñamos, e a verdade é que, vamos, o que estamos é desexando subirnos a. E iso, un directo que sabemos que vai a funcionar, que engancha a xente. Gus, o disco doble, Soñar e Crear, como foi a acollida? Como foi este traballo? Un disco que a mí personalmente, ainda falábamos antes, a min gústame, pero un disco que igual un pouco distinto ao Nao de sempre, non? Eso falamos nós tamén entre nós. Ainda que non parezca, nós eso éramos conscientes sempre, non? Falamos sempre entre as bandas, falas dos discos e tal, e cando levas moito tempo facendo un determinado tipo de música, para Nao creo que, bueno, non sei que opinarán as pero non sempre foi moi importante facer ao mellor temas un pouco máis en plan, intentar crear himnos durante a etapa anterior, nos parecía que era moi importante, nos sigue parecendo importante, pero en este creímos que debíamos de parar, de facer un disco cunha temática un pouco distinta e cunha forma un pouco diferente. Cando faz algo así eres consciente de que no fondo a xente, nos pasa a todos, parece que queremos que as bandas sempre fagan o mesmo, non? E nós quisimos facer unha aposta diferente. Cando faz eso, falábamos de madurez, asumes que vai haber de todo, non? Eu creo que é un disco, como todos os discos, que algúns entran máis rápido e creo que é un disco que necesita tempo, non? E nos atopamos tamén con un disco que quizás chega máis a xente máis maior, hai de todo, pero a xente que lle gusta moito. Cando faz un disco con dúas partes diferenciadas, a veces xeneras tamén como un pouco innecesariamente un ou outro, unha comparación continua, e é outro fillo máis de Nao,
e aí estamos. Ainda temos temas tamén por traballar no directo, non? O que dixas, pero ao final a xente quere que toques os de sempre, vas metendo os que mellor funcionan e todos os temas terán o seu espacio e en eso andamos. Nós estamos moi contentos con el, o escoitamos e é unha parte de ti, tamén ti sacas as túas conclusións do que vas a facer despois, do que non, pero é outra historia, non vamos a contar agora. E eses discos, o que decías, é interesante, o decías de que hai discos que entran como máis a modo. Eu, opinión persoal, non sei ahora mismo si no caso de Nao, pero en xeral eses discos que entran máis a modo ao final son os que máis pestas, os que quedan como con máis, non? Que dentro de 20 anos son os que molan, non? Falábamos agora con Manda Basotti, que nos preguntaban tamén por eso, e cando fixemos o disco de Cartas no Caderno, evidentemente a Acción Galega e os Vampiros funcionaron moi rápido. E aí atrás falaba con unha rapaza que era de, non sei, de Cádiz ou de Huelva ou por aí, e me viña co rodo de Cartas no Caderno. Cando nos empezamos a tocar Cartas no Caderno, que era o único tema propio dese disco, a xente nos miraba con cara rara e era como, que coño é isto e tal. E ela me decía, joder, este é o tema máis guapo que ten Nao e tal. E ese tema le costou moito tempo que funcionara. Ao principio, pero agora é dos que máis funciona e a xente escoita o tema e se empata con el. Os temas moitas veces necesitan tempo, sobre todo os que non son directos. E hai que deixalos fluir, algúns funcionarán, outros non. Non vamos a facer sempre temazos, algunha vez nos equivocaremos, pero nos queremos en todos e todos terán o seu sitio. Estou falando de máis, Jasper, fala. E logo estamos no Castañazo, que non sei exactamente cando é, pero Castañazo é o festi que lle temos, se este lle tiñamos ganas a Armadiña, Castañazo é o seguinte que lle temos ganas porque a verdade é que despois pararemos un tempo para compoñer e gravar e tal, e entonces pois vai ser un pouco como despedida. Animar a xente lóxicamente que vaya comprando a entrada porque despois vai a tardar en veranao. Claro, e ademais as entradas suben no Castañazo en todos os festivais, hai que comprarlas pronto para apoiar os festivais e para forrar, porque non é mesmo coller a hora que coller despois de salir, non? Bueno, pois, máis nada, deixámosvos, vamos a disfrutar todos con Manda Basotti tamén que vai a empezar. Xa sabedes, os que non esteades aquí, tedes a Nao, pois no Rock in Rian, en Ribadeo, ou senón no Castañazo. Pois vemos na casa. Ou senón na casa. Hai leite quente sempre. Sempre hai. Que dicir das nacións en estado, que dicir dun estado secuestrado, que dicir se o mercado e a lei, que dicir, que dicir das nacións en estado, que dicir dun estado secuestrado, que dicir se o mercado e a lei, que dicir, de democracia se vive perfecto, non parece vivos cada deseo presos, con campana e golpeos e teito, con querido futuro non se fará en silencio e ardanza los seus suicidas, volvendo 29 coa lección aprendida, que dicir que ninguén se desdiga, la lingua daga e dota da na boca, que dicir das nacións en estado, que dicir dun estado secuestrado, non sei, que dicir se o mercado é a lei, que dicir deste atraco consumado, que dicir dos parados desahuciados, que dicir se o mercado é a lei, que dicir, que direi. Chamanlle rescate cando queren dicir roubo, chamanlle rescate cando queren dicir, chamanlle rescate cando queren dicir roubo, chamanlle rescate cando queren dicir, chamanlle rescate cando queren dicir roubo, roubo, chamanlle rescate cando queren dicir roubo.
¿Qué decir? ¿Qué decir? Realmente Armadiña Rock pasa por moitas fases. Realmente tiña razón Quintán, sei que estar todo para montar un festival. Nos montamos o primeiro e cando empezou o concerto empezou a chover. E aí en onde podríamos parar de facer o festival, seguimos intentando varias veces. O resultado o Armadiña por exemplo, na 8ª edición, e tamén o resultado de algún Armadiña que fracasou, pero que nós tivemos a constancia de levantarnos e facelo mellor. Washington ci viene a liberare. Welcome, benvenuti nel paradiso, infame por no democracia. Le bombe della NATO portano un grande poverito e libertà sulla strada della vittoria, le navi della mafia e i marines. Albatros Marsch! Albatros Ensenemi, ich gehe Kartoffeln, in Fabrik Hammerfan, schnell die Kelly, Kaffeeketten, schnell die Scheiben, Scheiß und Fresse, wie die Liga, Gas, wie die Puss und Pass, wie die Puss und Pass. 1, 2, 3, 4, porta soi Maschinen, Albatros ist nicht aus Lied, und wir sind es sich schön, von der Lande haben Haien, wo sie lieben Menschen frei, Albatros ist der Schumann, in der neuen freien Land, in der neuen freien Land. Jordelinga halva spel, unga sassar vid mig. Kassa stötte sitter ändå, para aj faller fast fänder. Under nöjd svär i buss, under nöjd och halva kross, under nöjd och halva kross. Alls var jag i fyr, borta så i maskiner. Halva kross och strid och strid.